Juan Luis Fernández Génova chegou a Vilagarcía, procedente de Compostela, o lugar do seu nacemento, en 1934, con 15 anos. El foi axudar ao seu tío José Domingo González Boullosa, que era tapiceiro, a decorar o cine Cervantes de Vilagarcía. O seu tío era un cuadro do Partido Comunista. Juan Luis, que non tiña amigos en Vilagarcía en principio, o acompañaba a reunións, sempre andaba da man do seu tío. Cando estallou o golpe de Estado fascista, pois a nai de Juan Luis, Josefa, pensou que debería agochalo e se foi para a casa de Carmen o agochou na súa casa. Unha mañán, unha veciña delatouno. Unha veciña que o veu no patio que se estaba lavando. Unha mañán de xaneiro, o 7 de xaneiro do 37. Delatouno, viñeron a buscalo e o levaron cara ao cementerio de Vilagarcía andando. Os fascistas, tamén a Guardia Civil. O levaron á porta do cementerio. Luisiño ali, que acababa de facer os 18 anos, era menor de edad. Luisiño ali, cando veu o que estaban facendo, que estaban cargando, agarrouse á verxa do cementerio de Vilagarcía e ali o asesinaron, o coseron a tiros. O golpe de Estado do 36 inaugura unha dinámica de violencia que é propia e que non ten que ver con hipotéticos conflictos que puidera haber anteriormente. Lévase adiante por dous mecanismos que coexisten desde os primeiros momentos. Un sería os asesinatos en aplicación dos mecanismos da pena de morte, da pena capital, e a outra grande vía para eliminar físicamente as víctimas pois é a través dos asasinatos sen sentenza. Mais sexa un asasinato con sentenza ou sexa un asasinato sen sentenza, o perfil de víctima ao que se dirixe é o mesmo. Para moitos militantes significados en Vigo, Bouzas, en Marín, en Coruña, en Viveiro, en Celeiro, en prácticamente todas as vilas con pesqueiras de certa importancia, esta militancia máis significada sufriu unha persecución terrible, bestial. Os mariñeiros, sobre todo aqueles mariñeiros afiliados ás sociedades de clase, tripulantes das embarcacións de tipo industrial ou semi-industrial, vai ser unha das franxas máis perseguidas e máis reprimidas por parte das novas autoridades. Por qué? Pois basicamente por o seu nivel de organización. No Concello de Ribadeo isto pasa con bastantes das víctimas que temos registradas. Hai 22 víctimas asasinadas, 11 con sentenza e 11 sen sentenza, e destas 11 a maior parte delas foron sacadas o día anterior a data do seu falecemento dese depósito municipal, quedando registradas de xeito oficial nun libro de rexistro de presos. Na Illa de Arousa organizouse a represión en torno a unha guardia cívica. As guardias cívicas en moitas localidades teñen un papel moitísimo máis importante que o que foi a propia falanxe en canto á represión. A Guardia Cívica da Illa de Arousa levou a cabo algún dos crimes máis cruéis, con unha violencia excedente verdadeiramente increíble. E moito tamén pensando na declaración de independencia que fixeran os da illa no ano 34, que é unha cousa que podía en principio parecer unha cousa anedótica, pero que depois aproveitaron para actuar contra eles. Hai, digamos, as mulleres represaliadas fora da cadea e as que están dentro da cadea. Estamos falando do Partido Judicial de Tui. As que están dentro da cadea podemos subdividilas en tres grupos. A primeiro é aquelas que participaron activamente na defensa da República, aquelas mulleres que sufriron represión indirecta por culpa de que tiñan
algún home, o seu home, ou o seu pai ou algún familiar fuxido. Entón levaban as a elas á cadea como reféns para que delatasen onde se escondían. E un terceiro grupo son aquelas mulleres que van á cadea porque os seus homes son recrutas forzosos que os envían ao exército franquista, entón desertan do exército para pasarse ao exército republicano. Temos que ter en conta que estamos nun proceso de emancipación feminina. Dende apenas uns anos atrás, as mulleres podían votar e exercían o seu voto. Non só estaban exercendo este dereito ao voto as mulleres neste momento, senón que mesmo se integraban na política e en Pontevedra temos o caso de María Gómez, que foi unha das primeiras alcaldesas de España, en concreto na Cañiza, e que, polo tanto, tamén no 36 será represaliada e será destinada ao cárcere de Saturrarán. En general en Galicia había una prisión provincial en cada una de las provincias y después había una serie de prisiones de partido judicial. La tendencia será a concentrar a los presos en esas prisiones provinciales, porque será en las capitales de provincia donde actúen los tribunales militares que los vayan a juzgar, y eso va a ser un problema, porque ya muy rápidamente esas prisiones que estaban pensadas para 200, 300, en el mejor de los casos 500 presos, se van a ver desbordadas. El número de detenciones es enorme y esas prisiones se quedan pequeñas. En todas as circunstancias vemos que a represión é sobre todo polo hacinamiento, polo que estaban todas ali metidas sen condicións sanitarias e higiénicas nin alimenticias de ningún tipo. Moitas delas cos nenos, cos seus fillos, tamén, ou embarazadas. No mundo do mar dase unha das, digamos, modalidades máis crueles desta represión, porque ás veces, tras ser torturados, tras ser mallados, esta militancia de Moaña, de Cangas, o propio Berbés ou de Bouzas, despois de ser torturados, como digo, son fondeados nas rías, atados a pandullos ou a parrillas de torrar o peixe nas fábricas de conserva, e entón son persoas que nunca máis volveron a aparecer. A meu pai, unha vez que o detuveron, levaron ao cuartel da Guardia Civil, donde hoxe está o Concello en Cangas. Elí estuvo con outros compañeiros masacrados e despois o levaron nun camión, os levaron a Anguieiro. No cuartel, con meu pai, estaba un irmán de miña nai, meu tío Tono. Tono era irmán de miña nai. Era mariñeiro. Xa lle deron unha paliza moi grande e unha tía miña que lle foi a levar unha manta xa non a conoceu. Tiña a cara toda desfigurada e a cabeza. O sea, que ao Anguieiro só levaron medio morto. Eli remataron entre paus, culatazos, bayonetazos, o que tú era. E incluso algúns os balearon. Pois leváronos a de Cervera, a de un conserveiro que había. Nas mesas de empacar o peixe, atáronos a parrillas con pedras para despois, cando os tiraron ao mar, para que non viñeran para arriba, para que se afundiran no mar. E ao cabo duns meses, meu tío Tono apareceu, pero meu tío Pepe nunca se supo máis nele.